Como pais e nais estamos pendentes e temos cuidado da saúde dos nosos fillos. Pero non por iso os encerramos na casa por medo a que collan un virus. Pois un pouco debemos facer o mesmo coa identidade digital, non? Debemos acompañalos, debemos ensinarlles, debemos mostrarlles cales son os beneficios e os riscos das redes sociais. Pois que teñan moi claro que os mesmos valores que lles asinamos aos nosos chavales, aos nosos fillos, aos nosos alumnos, no mundo real temos que decirles que se aplican en internet. A identidade digital imos construindo nas redes co que nos deixamos ali de nos mesmos. Saber que é o que están facendo o noso alumnado, os nosos fillos, que é o Snapchat, que é o Facebook, que é o Twitter, que tipo de redes utilizan, en que consisten, non? Como se sinte ese adolescente cando comparte unha foto na praia e lle dan 100 me gustas? Quen me importa que ves esta información? Porque xa non é que a suba con determinados, pois non sei, protección de visualización ou grado de privacidade. Eu faría reflexión no senso de, dentro de 20 anos, impórtame que o meu futuro xefe vese esta información, a miña futura parella, gustaríame que vise estas fotos. Entón, todo o que nos estamos poñendo nese mundo e deixando a outros non nos pertence. Están construindo a nosa identidade digital, porque é como nos ven no resto do mundo, no resto da internet. Cando alguén pon a súa fotografía de perfil, poñer unha fotografía da súa cara, non dos seus fillos, porque os seus fillos son os seus fillos, non son el. Iso hai que saberlo distinguir ben e hai que ter un respecto importante porque a identidade que a xente teña de cara ao futuro vai depender tamén de como se relacionen todas as persoas que ten ao seu redor. E tamén non creer no mito, do falso mito do nativo digital. Ninguén naceu aprendido, evidentemente, moito menos no ámbito das novas tecnoloxías. Non confundamos a habilidade das novas xeracións co coñecemento. Unha cousa é que teñan máis habilidade no uso das novas tecnoloxías e outra cousa que teña o coñecemento. O coñecemento témolo nós. Y no tener el uso de móvil antes de los 12 años, no es necesario. Y si lo tienen, controlar esos tiempos. O sea, informar de los peligros y controlar los tiempos de uso, así como supervisar los contenidos. Un control razoable, non represivo, senón razoable, tratar de abondar nunha conciencia crítica e reflexiva e na certa cautela na navegación. Por lo tanto, formación en tecnoloxía digital.